Artistas e artesáns de Sarria mostrarán ao mundo obras como estas, a partir do próximo domingo. Buscamos artistas e artesáns na súa casa, casas que están preto do camiño, entonces pues veñen con moita ilusión para que a cantidad de peregrinos que pasa, sobre todo en ese tempo, moito peregrino estranxeiro, para que vexa as súas obras. Cultura e tradición ao seu paso polo camiño francés, no que será a 10ª exposición de artistas e artesáns da comarca de Sarria. Neste evento xuntanse tres cousas que van na man. Os que somos de Sarria sabémoslo moi ben, que é Sarria, o Camiño de Santiago e os artistas dos artesáns. Non se podería entender Sarria sin ningún desos dous elementos. Señas de identidade dunha vila que abrirá as portas do vello cárcere durante un mes e medio. Ubicada a exposición no antigo cárcere, que está ubicada nun punto importante do Camiño de Santiago, e iso fai que por ali se acheguen persoas de todo o mundo, literalmente. E onde os visitantes poderán apreciar máis de 400 obras de 75 artistas e artesáns veciños da comarca. Nos estamos encantados de poder enseñar as obras de todos os nosos veciños e que sean así apreciadas no mundo. Unha exposición que contou na súa última edición cunha gran acollida. Hai cantidade de peregrinos. De feito, ano pasado fixemos unha contabilidade de xente que veu a exposición e sumamos 10.000 personas. E que coa axuda das institucións e de asociacións como as Palilleiras de Sarria, Sarricanta, Crearte ou da Asociación Oserval buscará a súa consolidación logo de 10 anos. Esperamos que este ano sea, ademais de un ano de consolidación, un ano en que quede claro que esta mostra xa é unha mostra firme e segura. Comarca de Sarria no Camiño estará exposta dende o próximo domingo ata o 20 de outubro. De entrada libre, a exposición estará aberta todos os días da semana, dende as 6 ás 8:30 da tarde.